A peza que temos aquí, El Heraldo Gallego, é un xornal que pertence ás coleccións do Museo Arqueolóxico de Ourense, froito da súa herdanza da Comisión de Monumentos de Ourense, como marcan os selos. É un dos tres xornais que dirixiu Valentín Lamas Carvajal xunto con o tío Marcos da Portela e el Eco de Ourense. Este xornal desenvolve a súa vida entre o 1 de xaneiro de 1974 e finais do ano 1880. É un xornal dedicado a un público culto e é a voz do regionalismo ourensán que máis achega o movemento do rexurdimento. Como podemos ver nesta portada de Guisasola, o que centra todo é a figura do padre Feijóo e ao redor os signos da riqueza de Galicia, tanto do gando como da agricultura e das artes plásticas como musicais, a gaita, os escritores, etc. Ten varios niveis de lectura. Hai unha serie de un interese especial pola cultura galega que se resume moitas veces no seu lema: Galicia ante todo e Galicia sobre todo. Hai seccións dedicadas á arte, seccións dedicadas á historia, artigos de opinión, relacións das historias que pasan por Ourense, e non ten nada que ver co tío Marcos da Portela, que está dirixido a ese pobo. Aquí hai artigos que hoxe nos resultan sorprendentes. Pensen que falamos de 1877 a 1880. Artigos que falan de se é posible ou non a navegación aérea, do poder motriz do sol, dos dereitos humanos, da necesidade de que a muller estudie e se desenvolva. Por outra banda, no xornal hai unha amplia presencia femenina e con 10 colaboradoras. Rosalía de Castro publica moitas das súas poesías de follas novas antes de sacalas en libro. E toda a intelectualidade galega participa neste proxecto tan atractivo. Neste número en concreto hai unha relación dunha viaxe do padre Feijóo en Casdemiro, 4 amigos: Modesto Fernández, Lamas Carvajal, Guisasola, o que será que faga o gravado da portada, Muruais, que é un profesor de dibuixo tamén do instituto. Contan desa viaxe, como noutros números se contan dos primeiros megalitos decorados que hai en Galicia, etc. Un periódico sumamente interesante, que é unha sorte que teñamos enteira a colección nos fondos do Museo Arqueolóxico de Ourense.